por iso conseguimos revalidar unha maioría absoluta. Pero si é certo que nos respetamos profundamente a xente que se foi a manifestar o sábado, o xoves, aquí en Santiago. Pero ao mesmo tempo temos que decir que, bueno, en esa manifestación hai algunhas cousas que non están ben encaixadas. En primeiro lugar, porque se fixo unha convocatoria xa antes de coñecer o obxecto contra o que se protestaba. Que esa manifestación ten un trasfondo político, aínda que poida ter a excusa da lingua, que o que se trata fundamentalmente por parte de quen a convocaba era de desgastar a un goberno. En esa manifestación deuse a paradoxa, se quere decir así, de o que pode ser o gran erro dos socialistas, do señor Vázquez, e creo que o vai a perseguir ao longo do resto do seu mandato frente do Partido Socialista de Galicia, que non sei cuánto será. E o feito de ir da man tamén dos nacionalistas a unha manifestación. Estuveron xuntos no bipartito. O Bloque Nacionalista Galego foi quen marcou a política lingüística dentro do goberno bipartito. Os cidadáns, o 1 de marzo, apoyaron un proxecto político, votaron a favor de un programa electoral que presentou o Partido Popular que se comprometía a cambiar a normativa de imposición do bipartito. O Goberno Popular está cumplindo a súa promesa electoral e ademais non o fai para nada con prepotencia. Faino presentando o borrador, presentando unhas bases para discutir. Neste momento estamos en fase de propostas, non estamos en fase de protestas. En este momento está a man tendida para todos, organizacións, sindicatos, profesores, centros, pais, partidos políticos, para escoitar as súas propostas. E eu diríalle aos representantes políticos, aos membros desa organización que se chama Queremos Galego, aínda que poida parecer que máis ben se debería chamar Queremos impoñer galego, e creo que non é así, porque galego querémolo todos, galego queren todos os ciudadanos, todo aquilo que o sentimos como propio. Eu diríalles que o que teñen que facer é trasladar as propostas ao goberno. O goberno está se escoitando, o goberno non deixe de recibir a nadie. Sin embargo, esta organización non se quixo reunir co goberno, non quixo trasladar as súas propostas. Preferiu primeiro protestar antes de propoñer. Sí. Eu creo que ainda hai en espacio para poder chegar a acordos neste tema. Sí, pero fala desta organización, pero dá a impresión de que o PP, a Xunta, neste tema está só, porque, bueno, prácticamente todos os colectivos, organizacións, a marxe de Queremos Galego, pois máis ou menos posicionaronse en contra deste borrador. Pois mire vostede, todos esos colectivos manifestaron a súa opinión e nós, como digo, respetámola. Con todas esas aportacións, a través dos órganos da Xunta, que é a quen lle corresponde neste caso, iránse facendo as precisións necesarias e pertinentes a esas bases. Pero decir que un partido está solo cando pretende cumplir cun compromiso electoral, que un partido está solo cando actúa de acordo co que lle pediu a maioría absoluta de Galicia, non deixa de ser tamén un tanto pretencioso por parte de quen se pretende erixir, digamos, en voceiro universal de todos os galegos. Eu creo que nós non nos pretendemos arrogar para nada esa capacidade, pero eu creo que tampouco quen asistiu a esta manifestación e o conxunto, eses miles de persoas, que nós escoitamos o que decían e valorámoslo precisamente no que vale, e non somos alleos a esa realidade, pero teñen que entender que nós pretendemos precisamente cumplir un compromiso electoral e facelo ca mantendida e recoller cuantas máis sensibilidades posibles, canto máis se poida precisamente nesa nova norma que verá a luz, que aínda non a viu aínda. Por lo tanto, sigamos escoitando, terminamos a rolda. Creo que o próximo lunes, se non me falla a memoria, precisamente se vai a reunir a Xunta cos representantes dos partidos políticos para que trasladen as súas propostas. Quereríamos coñecer as súas propostas. Nos onte podemos ver unha protesta. Non sei cuáles son as propostas do Partido Socialista nesta materia. Non sei aínda cuáles son as propostas do Bloque Nacionalista Galego. Cecais o señor Vázquez non comparte a posibilidade de ese reparto de 50% entre o galego e o castelán. Cecais os señores Vázquez non comparten que os nosos nenos cada día poidan aprender máis inglés nas aulas, o que é, sobre todo, beneficioso para as familias que teñen menores
mellores posibilidades económicas e que non poden mandar os seus fillos ao mellor estranxeiro porque non lle lo permiten os seus bolsillos. Cecais eles non comparten que os pais algo terán que decir respecto da educación dos seus fillos. Eu creo que os galegos sí creen que eso é necesario. Por seguir repasando tamén a actualidade desta semana que remata, coñecíase esa doble auditoría que avala a fusión das dúas caixas galegas. Temos a auditoría, solvencia, galeguidade, agora que? Bueno, pois eu creo que o camiño agora está marcado e está definido, non? O goberno galego, o Partido Popular respalda plenamente a actuación do goberno galego desde o primeiro momento porque entendíamos que o camiño era axeitado. Digo que o goberno galego, a través do seu presidente, marcou unha folla de ruta. E nesa folla de ruta non foi el solo. Nesa folla de ruta foi da mau das organizacións sindicais, dos empresarios, dos grupos políticos con representación parlamentaria, con todos se contou precisamente e foronse dando os pasos que estaban perfectamente determinados. Os demais partidos en esta materia, nun primeiro momento, como foi o Partido Socialista, criticáballe porque o goberno non tomaba unha posición e non marcaba un camiño. No momento que marcou ese camiño, primeiro puxose ao lado, logo desmarcouse. Entonces, está claro que o camiño das caixas galegas é seguir o que agora mesmo están marcando os datos de tipo técnico. Se nós temos uns datos técnicos que non é unha cuestión de valoración política, que nos dice que efectivamente as dúas caixas poden seguir sendo galegas uníndose, eu creo que o camiño está marcado e agora corresponderálle a quen efectivamente que ten que tomar ou dar o seguinte paso, que son as propias caixas. O que sí é certo é que hai algúns partidos que efectivamente estuveron traballando en clave de país e de Galicia, como foi o Bloque Nacionalista Galego. Entre os tres partidos acordamos no Parlamento aprobar unha nova lei e facelo ca máxima urxencia. Logo houve un partido que se desmarcou. E, bueno, eu creo que no tema das caixas algo parecido ao que pasa co tema da lingua. O Partido Socialista non ten claro cal é o seu norte. E creo que no Partido Socialista hai tantas opinións como alcaldes ten por a xeografía galega. Eu creo que hai un momento en que o señor Vázquez ten que pensar no que é. Ele é secretario xeral do Partido Socialista de Galicia e, polo tanto, ademais é diputado. E o seu compromiso é defender os intereses de Galicia. Eu creo que ten que empezar a aparcar os seus intereses electorais, os que cree que pode ter. Ten que deixar de seguir instruccións que recibe de Madrid, do goberno de Madrid e do Partido Socialista de Madrid, e ten que empezar a pensar en clave galega. Estáselle dicindo no Parlamento, estánlle dicindo os datos técnicos e os informes oficiales de empresas alleas completamente á política. Que necesita, polo tanto, o Partido Socialista para situarse na defensa de que teñamos unhas caixas galegas e solventes para que os aforros galegos se utilicen precisamente para beneficio do tecido industrial e comercial de Galicia, para que a obra social das nosas caixas pois realmente siga aportando o que ten que aportar a todos os galegos e o seu benestar. Seguiríamos falando, pero o tempo se nos botou encima. Antonio Rodríguez Miranda, portavoz do Partido Popular de Galicia, moitas gracias, boa tarde. Moitas gracias a vostede e moi boa tarde.